Malia que non o tiña doado dado o altísimo nivel dos seus competidores, Rubén Martínez Mallo proclamouse campeón do trail curto de Lousame, revalidando así o título que xa o tivera nas edicións de 2021, 2020 e 2018. O corredor do Club Atletismo Negreira cruzou a liña de meta 4 segundos antes que Roberto García González, gañador do trail longo, marcando así un fito na historia desta proba, posto que é a primeira vez nas 7 edicións que un atleta da proba curta chega á meta de primeiro. Fixo nun tempo d'1 hora, 6 minutos e 1 segundo, seguido de Rubén Caamaño Nieto e Ismael García Carballo. Na categoría feminina, a vitoria foi para Polonia Bermúdez, que compartiu podio con Beatriz Barroso e Carla Carolina Liñares. O palmarés no trail longo estivo constituído por Roberto García, Marcos Antonio Pascual e Fran Salgueiro, dándose a circunstancia de que era a primeira vez que os tres participaban na proba. Igual aconteceu coas gañadoras na categoría feminina, Fina Blanco, Nuria Figueira e Monse Solís. Ademais, os premios aos tres primeiros clasificados en cada categoría entregáronse por primeira vez as distincións aos mellores deportistas locais, que foron para Manuel Gómez e Andrea Gómez no trail longo e Fran Oviedo e Elena Torea no curto. O premio club máis numeroso foi para o Tribu Trail. A pesar da chuvia e o frío, a xornada desenvolveuse sen incidencias e preto de 300 corredores conseguiron completar o percorrido.